vez de ter en conta as necesidades das persoas, se ten en conta as necesidades dos bancos, das institucións financeiras, políticas que provocaron moito sufrimento nestes anos na xente e que, aínda por riba, non axudaron a reducir ni siquiera a débeda, que non deixou de incrementar dende a aplicación destas políticas. Dentro do caso galego, vemos unha vez máis que o señor Feijóo pretende ser o alumno máis aventaxado da aplicación destas políticas que provocan sufrimento, e vemos que no documento que presenta a Xunta de Galicia sobre o teito de gasto de 2019, pois critica ao Goberno do Estado por flexibilizar o teito de gasto. Esta crítica ao Goberno do Estado por permitir a flexibilización do teito de gasto é afondar máis aínda no suicidio colectivo como país. É dicir, a Xunta de Galicia autoimponse máis restriccións das que lle permiten as institucións europeas e o Goberno do Estado. Iso pode ser unha diferencia de uns 120 millóns de euros para políticas de gasto social. E isto ven, pois, a reafirmar a aposta do señor Feijóo e do Goberno da Xunta de Galicia por restringir, por reducir o gasto social, os investimentos, a tónica xeral que ten constreñida a economía galega. Non é casualidade que Galicia presente o peor comportamento en canto a emprego de todas as comunidades autónomas do Estado. Si nestes últimos 3 anos no Estado español recuperaronse un 9,1% de empregos perdidos, en Galicia se recuperaron o 5,2%, case a metade do que se recuperou no Estado. E iso ten moito que ver cas políticas de investimentos e de execución tamén de gastos da Xunta de Galicia. Vemos como ano tras ano tamén a política coa débeda pública, na que tanto presume o señor Feijóo, pois ten castigado moito este país. Aínda que Galicia sí que é certo que é a comunidade autónoma que en termos nominais é onde menos medra a débeda, a pesar de triplicada desde que chegou o señor Feijóo, o que non di o señor Feijóo é que das que máis gasta dentro dos orzamentos para pagar a débeda. É dicir, prioriza pagar aos bancos sobre os gastos sociais sobre as persoas. Cando el chegou, gastábase en pagar o servicio da débeda un 3,4% dos orzamentos da Xunta de Galicia. Con el, no ano 2017, o 18% do orzamento da Xunta de Galicia destinábase a pagar amortizacións e intereses. Evidentemente, esa diferencia entre un ano e outro, pois son os recortes que hai en sanidade, en dependencia, en educación, etc., etc., e en investimentos en infraestructuras. Polo tanto, unha aposta pola restricción maior incluso da que lle impoñen as institucións europeas e do Estado, nós creemos que era o momento das políticas expansivas. Hai moito terreo que recuperar despois de anos de recortes en políticas sociais que afectan a vida das persoas. Era o tempo das políticas expansivas para recuperar o terreo perdido e para que iso que din que é a recuperación, a saída da crise, sexa verdadeiramente unha saída da crise para todas as persoas.